Bueno, Dani, séntate por aquí nesta butaca. Está bonita. Molesto o árbol? Para nada, si cada día plantamos máis. Bueno, si non cortámolo. No, para nada. Bueno, muchas gracias por estar aquí, por hacernos un hueco. Muchas gracias a vos. Bueno, estamos moi contentas de que estés aquí con nós, representando Ribadeo. Sí, coméntanos, queremos conocer a túa parte máis humana. Quen é Dani Vega? Bueno, pois Dani Vega é Dani Vega, quero dicir, eu non escondo para nada quen son, todo o contrario, creo que así é como me foi ben, explicando perfectamente quen son, unha persoa que traballa 24 horas, unha persoa que ama o seu povo, e evidentemente o que vamos a facer agora é traer todo o posible para que Ribadeo avance. E Dani Vega, pois, é un traballador, unha persoa que naceu en Arante, que presume moito do rural, das parroquias, de ser de Arante, bueno, pois é quen é. Sí. Bueno, a mí es verdad que preparando esta entrevista me decían, no hay nadie más de Ribadeo que Dani Vega. ¿Eso es verdad? No, eu creo que todos os veciños de Ribadeo somos moi ribadenses todos, amamos o noso povo, queremos o mellor para o noso povo, somos moi reivindicativos, estamos constantemente querendo mellorar, por lo tanto, ser ribadense é algo de todos, por lo tanto, non para nada son eu máis de Ribadeo con veciño da Avenida de Galicia ou de Rosalía de Castro. Todos somos ribadenses, tanto os que naceron nas parroquias como os que naceron na vila. Vale, indo á túa profesión, actualmente eres alcalde dende fai 2 anos. Sempre quixeches ser alcalde? Cando dixeches, vou ser alcalde de Ribadeo, pensaches que o ibas lograr? É verdade que moita xente, o día que ganamos as eleccións, me dixeron o teu sono cumpliuse. Pois sí, eu creo que, bueno, eu son un amante da política, do servicio público, dedícolle toda a miña vida, e cando digo toda a miña vida ao servicio público, encántame traballar para xestionar para Ribadeo recursos, son técnico agrícola de profesión, estive no Parlamento antes de vir á alcaldía, e agora que estou na alcaldía, pois estou encantado, porque me encanta o que estou facendo. E, sobre todo, falar coa xente, escoitar e tamén xestionar. Sí. Todo o mundo sabe perfectamente que a mí unha palabra que máis se me escuita debe ser a de xestión. Bueno, pero é que sin xestión é imposible que as cousas avancen. Por lo tanto, sí. Gustoume a decisión que tomei, dedicarme á política e tamén tomar a decisión de ser candidato e ganar as eleccións. Muy bien. Como amante de la política, pienso yo ahora, ¿no? y de la oratoria seguro que se ve y del parlamentarismo, ¿cómo ves actualmente la política, todo lo que engloba esa palabra, ¿no? O sea, ¿entiendes esa desafección que pueden tener algunas personas? Eu creo que sí, eu creo que todos somos conscientes que a política hoxe pois non é algo, digamos, relevante ou importante, porque é tanto barullo político que é imposible que aos que nos dedicamos ou que amamos a política a sigamos, desconectamos, queremos menos barullo e queremos máis xestión. Ves? Volve a salir a palabra. Pero é que sin xestión non hai nada. E a ver o Parlamento galego, esas broncas, o Congreso dos Diputados, que reina máis o insulto que a proposta, pois eu creo que iso non lle gusta a naide. Por lo tanto, nin os que amamos a política e os que pasan, xa pasan totalmente. Por lo tanto, que lle pido aos nosos representantes, aos nosos políticos, é que traballen máis pensando no ben común, que eu creo que iso é o que nos importa a todos. Pensas que debería haber máis unión entre partidos ou cada un defende o seu? Como ves, cada un vai polo seu interese ou... A ver, eu creo que a política é a arte de conseguir, de xestionar, de que un pobo avance, pero é verdad que hoy os políticos a veces desconectan, fixámonos máis no que nos divide que no que nos une. A min, evidentemente, a oposición, pois, en Ribadeo, pois, critícame, bueno, pois, moi ben. E eu, pois, escoito a esas críticas, era bon que foran máis propostas, pero, bueno, hai que entender, eu teño unha persoa que para min é moi importante, que é o presidente do Parlamento, Miguel Santelices, que sempre dice que hai que encaixar. Bueno, pois a crítica hai que encaixala, darlle a volta, convertila en proposta, e entonces xa a mí non me separa tanto da oposición.
Pois todos debemos facer igual. Pois os dirixentes da Xunta, convertir en propostas a oposición tamén entender un pouco o goberno, que son os ritmos que hai, e no cómputo da política nacional, pois igual, escoitar a oposición, e a oposición tamén estar atento ao que fai o goberno, e a veces as cousas fanse ben, e tamén hai que dicilo, non sempre destacar o negativo. Sí. No sé si ese afán de entenderse al final con el vecino, ¿no? Si eso también viene del criarse en un pueblo, es decir, ¿no? Yo me crié en un pueblo también y al final te da ese cariz un poco de hay que entenderse todos, hay que remar juntos para que esto vaya para adelante, ¿no? Y no sé si de ahí de adelante te queda algo... Eu creo que iso é moito de parroquia, de aldea, do traballo en común, claro, de cando pois, os gandeiros se xuntaban para ensilar, pois, facíano todos xuntos, para facer os traballos dun sector, como é o gandeiro, que chamábase emparzar, esa palabra de emparzar, de facelo conxuntamente. Pois eu creo que é algo que que o collín desde pequeniño que o levo dentro, entenderme con todos. Claro. Bueno, pois a veces, evidentemente, entenderse con todos non quer dicir que lle des a razón a todos, é moi distinto, pero sí que entendernos. Claro, é importante poñerse na pel da outra persona, moitas veces. Claro. E, bueno, como xestionas as críticas? Pois cando cheguei á alcaldía un pouco peor, porque parecía que todo se caía, porque todo o mundo era pedir, reivindicar, claro, eu cando decía, jolín, si isto esperou 16 anos, unhos días tamén pode esperar. Pero é el ADN ribadense de reivindicar. De reivindicar, pero está ben, e ao final levo moi ben, quero dicir, eu creo que hai que entender que o veciño quere que a súa carretera esteña ben arranxada, queremos que un polígono esteña funcionando, ou o abastecemento de auga que se resolva dunha vez. Bueno, pois hai que entender que as persoas votan, e se votar un cambio, queren melloras. Bueno, pois eu creo que iso hai que xestionalo ben e entender. Comprender, que eu creo que é a palabra clave en política, comprender. Dani tiene pinta de que era el delegado de la clase o algo de esto. Sí, a túa rama política, bueno, sempre, non? ¿De dónde viene eso? Sempre me gustou moito a política, sempre desde pequeniño vi os informativos. Cando comía con meu irmán e con meus pais, pois eu era o que dicía, de silencio, que ven os informativos. Bueno, sí, sempre me gustou moito a disciplina, o orden, o traballo, sempre me gustou moito a política e os informativos. Bueno, e a veces estar informado non quer dicir que sepas todo, pero sí que me gustou. Donde estudiei sempre me gustou ser moi disciplinado, eso sí que é verdade. Es importante al final eso justamente, ¿no? Estar bien informado, que hoy en día también estamos un poco sobreinformados, ese ruido que decías antes, pero para conformarte también eso, tu propia personalidad y tu pensamiento crítico, ¿no? ¿Te consideras una persona crítica con los tuyos también? Sí, sí. A ver, todo o mundo que me conoce sabe perfectamente que eu calo poucas cousas. Non son de calar nin de tragar para dentro. Por eso te Por tanto, cando hai unha crítica, que hai que facer unha crítica ao meu partido, tamén a fago. Quero dicir, iso non te fai máis importante criticar por criticar. No, pero cando entendes que eres alcalde e eso está por encima de calquer partido político, que o teu partido agora é o teu pobo, por eso moitas veces tens que te enfrentar ao ideario político. Pero bueno, eu levo ben con todo o mundo, repito, me conoce e sabe perfectamente que eu cando digo algo, digo porque quero o mellor para Ribadeo. E tamén hai que dicilo, no meu partido enténdese perfectamente. O Partido Popular é un partido moi pouco cerrado, é moi aberto, distintas ideoloxías, os pensamentos. Non temos que pedir permiso para nada. Eu non tuve que pedir permiso para nada se podía facer ou non podía facer dentro dun ideario. O ideario é Ribadeo, é o meu. A miña idea, como partido, pois sempre foi moi aberta. Eu, cando estaba no partido na oposición, apenas se vían as siglas PP, era moito máis Ribadeo. Pero é que penso que é así. Non pode tapar unha ideología ou unhas letras dun partido o que tú queres e amas, que neste caso é Ribadeo. Vale. Cal foi a túa primeira toma de contacto co mundo da política? Eras moi novo, non?
Pois sí, era moi nomiño, era con Andina, con Balín, con todas esas persoas que estaban no partido, aquí en Ribadeo, tuve un acercamento, despois, enseguida, fui un presidente provincial con un dos grandes maestros da política, que é José Manuel Barreiro, fui un presidente provincial, tamén quixeron levarme para a política autonómica como vicepresidente de Novas Xeracións. Bueno, estuve na organización juvenil, traballaba de técnico agrícola en Gancobre, en Bretoña, despois en Acruga, e despois chamoume pois Elena Candia e Alberto Núñez Feijóo para ser parlamentario. Bueno, pois tomei a decisión de ser parlamentario, traballei cerca dunha persoa que eu admiro moitísimo, que é Feijóo, pois é todo un honor traballar con el, bueno, pois fui un parlamentario e despois díxome que tiña que coordinar o partido en Ribadeo. Pois así foi. Non o pensei, empezamos a coordinar o partido, facer un partido forte, aberto, a todo o mundo, a coller todas as sensibilidades, bueno, así o fixemos. Cheguei aquí, a ser o alcalde de todos, que o levo con un orgullo, non sabéis o que. Non collo nesta sala o orgullo que teño de ser o alcalde de todos, amo o meu pobo, quero o millor para Ribadeo. Estás vivindo o teu soño, non? Se se pode dicir, ou se se pode resumir así, pois sí, é o que sempre quixen, porque encántame ir por unha rúa e que esteña ben, son moi maniático, eso teño que reconocelo, que sempre pido Pois mira, te iba a preguntar un defecto, es ese? Eu convirtino en virtud, porque claro, cando vas por unha rúa e hai algo de suciedade, que chamas a Diego e dices, oye, isto hai que supervisalo, hai que facer as cousas mellor. A cualquier hora. A calquera hora, quen me conoce sabe que chamo a calquera hora, pero fago porque as cousas quero que saian ben, quero dicir, non oye, vou chamar para que isto se faga ben. E é verdade que todos os traballadores municipales o entenden así. Sí. Seguramente que pensan que son algo pesado, pero fago porque quero que teñan as cousas ben. E tamén hai que dicilo que os traballadores do Concello pois traballan moito e traballan ben. Exacto. E desconectas nalgún momento? Non. Non, eso é sano. Pois non sei se é sano ou non, pero eu non teño esa capacidade de desconectar. Cando estou lendo ou cando estou vendo a televisión, que vexo moi pouco a televisión, pero si leo ou repaso os medios de comunicación á noite, ou os rexistros de entrada do Concello, que repasos todos, pois estou pensando no día de mañá. Oye, pois hai que ir ali, hai que xestionar aquilo, tamén teño que falar con isto, mellorar as cousas. Pero é que son así, eu agora xa non cambio, E como é un día a día na túa vida? Porque estás sempre a tope. Tes unha agenda que... A axenda é un pouco complicada. É verdade que a axenda do alcalde de Ribadeo ten moita actividade, temos moitas reunións, moita presencia tamén en Ribadeo e fora de Ribadeo, que iso tamén é importante, que o alcalde de Ribadeo teña presencia tamén no ámbito nacional ou no ámbito autonómico. É verdade que é unha axenda que empeza moi cedo, 7:30 da mañá xa no Concello e remata sobre as 11:30, 12 da noite. Isto é así sempre. Os fines de semana, pois, 9 da mañá, 8:30, empezo a actividade pois, tamén no Concello e remata tardísimo. Esa frase que dicíamos no vídeo de Nadal, 24/7, pois, aí o vimos. Claro, que dicía Diego, 24/7, pois eu creo que identifica o goberno. 24/7, e todas as persoas saben que antes ou despois poden nos chamar e non contestar porque estamos nunha reunión ou tal, pero sempre se devolven as chamadas, se intentan devolver e contestar o WhatsApp. Eu creo que todo veciño de Ribadeo sabe. E a veces podo tardar algo, pero é que, pois non sei, durante esta entrevista, cando finalicemos, ao mellor hai 50 WhatsApps. Claro, iso hai que contestar e administralos. E hai que contestar según vayan pero eso es tendo tempo cada un. De conciliar con la vida personal, con la familia, con los amigos, quiero decirte, aunque no desconectes, pero bueno, ¿te pesa alguna vez decir, pues me pierdo una celebración familiar o, bueno, no. Lo entienden, porque entiendo que es desde siempre, entonces... Claro, é complicado, non, é imposible. Quero dicir, eso hai que dicilo con moita claridade. É imposible conciliar. E ahora dices, pésache? Non. Eu escollín desde o principio isto. Por lo tanto, eso de queixarse que non das conciliado,
é o que hai. Eu pido disculpas, pois toda a miña parexa, a miña familia, que lle resto todo, non vou dicir restolle horas, non, restolle todo, porque amo o que fago, e eu non podo ser de outra maneira. Podían autoengañarme, bueno, pois a partir de agora vou conciliar, pero que non dou feito. Entón, non dou feito. Entón, a min saleme de dentro facer o que fago. E sabes que suerte teño, sabes que suerte teño? Que na familia o entenden. Eso che E íbamos a venme preguntar. moi contento, porque eu sou así. Pero é que Dani Vega é así, quero dicir, sempre fun así. Sí, eles están moi orgullosos de ti e desto que estás vivindo, non? Bueno, oye, se tú tes tan claro... Non sei, Eu pero... Sí, creo lo dijo que como sí. con seguridad, sí. Eu creo que sí. No, eu pregunto, che. En plan, o mellor eu que sei. Como asegurache tanto, entonces... Sí, no, pero... digo convencida, pero... Eu creo que sí. Sí. Eu creo que sí. Claro, porque tamén, eu que sei, saber que a túa parexa ou o teu fillo ou non sei quen non vai poder estar en esta celebración ou en outro acto ou nun momento importante, como que, bueno... Sí, doi depende- moito, sí. doi moito, sí, é verdade, é verdade. Sí. E despois coa complexidade que hai na familia, a veces hai problemas, Claro. pois, bueno, eres consciente que lle estás entregando todo o teu pueblo. Pero isto non é un eslogan, é que me salme do corazón. Pero tamén é verdade que sempre estou. Quero dicir, eu, para a miña nai, para meu pai, para a Ana, para Pepe, meu irmão, para Martina, sempre estou. Eso é verdade que sempre estou. Pero é que, claro, é que a responsabilidade dun alcalde, dun goberno, é moi importante, quero dicir, ti escolliche unha dedicación por un tempo, é verdad que non é eterno, por un tempo que lle vas dar todo o mellor da túa vida ao pueblo, pero que tú presentáchete, e tú lle explicache aos veciños, oye, isto fago porque quero que o meu pueblo avance, e moitas persoas confiaron en ti, e cunha maioría absoluta non é fácil sacala, que tiñas máis de 2.700 votos, iso é moi complicado, e creo que non podes traicionar a esas, a tantas persoas que te votaron ou as que non te votaron. Ahora eres alcalde de todos. E eu levo moi dentro dos meus principios e non pode ser de outra maneira. Claro, escuchándote cuesta mucho creer, ¿no?, que te dedicases a otra cosa, pero si no fueras alcalde de Ribadeo, ¿qué serías? ¿O qué te hubiese gustado? A miña profesión. Se Sí. non fora alcalde ou político, estaría traballando en Acruga ou en Gancobre como técnico agrícola. Teño claro. Volvemos al pueblo. Volvemos ao sector gandeiro, ao sector agrícola, que sempre me uniu moito con eles, e estaría na miña profesión. É que eu podo ter outros problemas, pero no tocante ao laboral nunca tuve un problema, porque me gusta o que fixen e o que fago. Por lo tanto, estou onde quero. Veste nuns anos en política? En política estou. Sí, pero como Dices en alcalde, política- sí, nun futuro. Eu vivoche moi no presente, Sí. quero dicir. Non tes ningunha meta, en plan, gustaríame No. chegar a ser ou... Vale, Quen me conoce sabe que quero ser alcalde de Ribadeo. vale. E además digo porque o penso. Vivo no presente e, por lo tanto, non estou analizando o futuro para nada. Dani, y alcalde de todos, ¿cómo se hace para acercarse a los jóvenes y a las jóvenes, a la juventud, ¿no?, que al final sienten un poco esa desafección, o volvemos un poco al principio, ¿no?, al ruido? Claro, tú al final, bueno, si pones la tele, hay de todo, por supuesto, ¿no? Pero ¿cómo haces para acercarte a los jóvenes? ¿Cuál es la clave o la herramienta para que...? Mira, ser normal. No es sencillo eso, ¿eh? No, pero si eres ti, que eu estou coa mocidade en calquera sitio, pois tomando algo un sábado de noite, falanche é ser normal. O que non pode ser ir do que non eres. Eu son o que son, bueno, pois non sei se gusto ou non gusto, pero eu intento ser eu, non cambiar. Un veciño Por lo tanto, máis. Un veciño máis. Sí. Entonces, se ti che falan de que a pista de skate pois quedou mal, tú que tes que intentar resolver o problema. E vámolo resolver, e resolvémolo. Pero o que non podes é dicir, todo está ben, todo está ben. No, todo está ben, no. Eso quedou mal e hai que resolvelo. Por tanto, unirte a eles. Ou cando che dicen que ten que haber pois festivales, pois apoialos, todos os festivales pois que están os máis mozos de Ribadeo, o Xara, o Vendaval,
todo. Cando aquí houve un golpe moi importante en Ribadeo con as familias que perderon pois fillos, pois non quedarte simplemente nesa pérdida, analizar para resolver. Por iso tamén decidimos co Xirabús ou co Percebús para garantizar a seguridade a esa mocidade. Bueno, pois creo que o que temos é que tomar decisións, pero que, repito, sendo normal. Ese é o máis importante. E a xente, e as persoas, a mocidade, enténdete perfectamente. Bueno, a ver, como ves Ribadeo nuns anos? Que che gustaría obter neste mandato? É tan complicado, porque son moitos os proxectos, é verdad que a tramitación administrativa pois é moi lenta e iso complica moito, pero evidentemente tens que cumplir. Bueno, como quería ver eu a Ribadeo? Pois nuns aniños. Eso estamos falando no ano 27, porque é onde acabaría o mandato. Bueno, pois eu creo que con as instalacións deportivas renovadas, que agora vamos a licitar en breves, por tanto, iso podérmoslo ter, tamén con as instalacións turísticas como queremos ter unha nova oficina de turismo, con esa nova oficina de turismo de Galicia e Punto do Peregrino, tamén, bueno, pois en fase de obra, pero casi rematado no 27. Queríamos ter toda unha infraestructura digamos, en calles que hoy tenen problemas, como a Rúa Reinante ou San Francisco, tamén rematadas. Queremos ter ese centro de saúde, tamén pois, en fase de construción, porque os tempos de expropiación e toda a tramitación pois, é moi farragosa, pero bueno, eu creo que en fase de construción sí. Queremos ter, digamos, millores infraestructuras rurais, por eso cada ano estamos invertindo moitísimo. Se invertimos no 2024 680.000 euros, no ano 25 estamos invertindo 690 e ir así incrementando. Por tanto, creo que tamén ter un concello ben comunicado con as boas infraestructuras é moi necesario. O abastecemento da auga, que importante é. É un problema actual. É que é un problema a día de hoy. Moitas veces non nos damos conta, porque abrimos o grifo e temos auga, pero hai un 95% de posibilidades de quedar sin auga. E iso, eu creo que é un tema que levábamos moitos anos falando del, pero que nadie lle poñía solución. Pois xo sei solución, pois xestionando ese orzamento de 7,5 e garantizando o Concello de Ribadeo co 20% a obra, bueno, pois eu creo que vamos telo feito cando concluya pois este mandato. O abastecemento de auga é a obra máis importante que ten Ribadeo, porque se cando dicimos queremos que Ribadeo teña máis vivenda, necesitamos auga. Queremos que Ribadeo teña máis empresa, necesitamos auga. Por tanto, o abastecemento é importantísimo para o crecemento de Ribadeo. Ou o polígono industrial, que en vez de ter máis empresas, baixando o 35% do custe da parcela, pois tamén foi un dato moi importante que nestes 1 ano e 8 meses conseguiuse. Todo isto que estou explicando conseguiuse neste ano e 8 meses. Bueno, pois a partir de agora vamos ir vendo pois, todos eses froitos dese traballo. É verdade que a tramitación, repito, é moi complicada, pero creo que Ribadeo avanza e avanza a moi bon ritmo. Y para esos momentos en los que pues ves que igual las cosas tardan más en salir de lo que nos gustaría, ¿no? O para, bueno, pues lógicamente no nos queremos poner en el supuesto siquiera, ¿no? De que hubiese un problema grave de verdad de abastecimiento, que es posible, en Ribadeo y donde sea. Pero en esos momentos, no sé si tienes, Dani, algún mantra o algo que digas tú, o sea, una especie, ¿no? Como un lema o algo a lo que te agarres, ¿no? Que digas tú, para autoanimarte y decir, venga, esto va a salir. ¿Cómo? No sé si es algo pues que se dijera en casa o algo que tengas aí de cabecera. Eu creo que a tranquilidade, que é verdad que non é o que máis me caracteriza, porque eu son pois, moito de impulso, moito de traballar. Eres unha persona intensa. Intensa, sí. Pero eso a veces ser moi intenso tamén é complicado. Pero bueno, quero dicir, eu son unha persona que para tomar decisións é verdad que máis gusta tomar solo. Vexe xa no despacho do Concello ou na casa. Gústame sempre ter esa reflexión. Dicir, vamos tomar esta decisión. É o correcto? Que pensaría eu se non estivera neste cargo? Se fora un ciudadano? Iso
un ciudadano, quero dicir, un ciudadano son, pero quero dicir que non estuvera con responsabilidades de goberno, nin de responsabilidades políticas. Entonces, si chegas a eso, eu creo que é cando acertas. E a veces, pois, equivocaste. E o que hai que facer é pedir perdón, disculpas, e facelo ben. Non pasa nada, eu digo en moitos plenos, que nosotros somos personas, equivocámonos. Exacto. Bueno, pois é reconocelo. Ser normal. Volvo a palabra normalidade a esta conversa. Bueno, pois isto é igual. Pois creo que hai que tomar as decisións. E claro, cando te planteas que decisión teño que adoptar para os próximos anos para que Ribadeo avance. Pois un campo de fútbol de herba artificial, hai que facelo? Sí. Un auditorio novo? Pois o mellor hai que facelo. Pero chegar ao punto de dicir xa, todo é moi importante, pero o abastecemento de auga? Vamos ter recurso hídrico para os próximos anos? Entón, tomar esa decisión Establecer las prioridades. foi moi complicada, pero aí está, prioridade. E ir dándolle prioridade aos temas. Bueno, pois invertir debaixo da terra, que non é moi típico nos políticos, nosotros é o que estamos facendo, invertir 8,5 millóns de euros, 7,5 foi o que xestionamos, debaixo da terra, que naide vai ver, pero todo o mundo vai abrir o grifo e vai ter auga. E todo o mundo vai poder construir ou ter unha empresa con un bon recurso hídrico. Porque Ribadeo, eso é o máis importante que ten agora. Pero claro, para un político, pois é moi complicado, porque non se ve. Vese moito máis este asiento ca alfombra, que sí? Pero todo é importante. Bueno, pois creo que eu creo que o do abastecemento que eu estou moi orgulloso de conseguilo. Bueno, e volvendo ao que decíamos ao principio, aquí queremos conocer a parte máis íntima de Dani, a parte máis personal. Porque vemos que, bueno, tes carrete para contarnos de todo, en plan... Yo voy apuntando campo de fútbol, O que pasa é que auditorio... xa o contas na radio habitualmente, non? Entón aquí queremos te conocer máis. Vamos a intentar descubrir esa parte íntima de Dani Vega. Vale. A ver, contanos unha lección que che dese a vida. Como decías antes, a vida consiste en aprender, en cometer errores e aprender. Unha lección, hai varias. Claro. Moitas persoas que significaron moito para min, Sí. que tomei nota, e gracias a eles son o que son. Cos meus erros, cos meus acertos. A normalidade. Iso é algo que aprendín. Houve unha lección, claro, para min é moi importante, que me deixou marcado, que foi o meu accidente. Claro, para min eso fíxome reflexionar. Pero evidentemente, cando tes un accidente, recuperas, Sí. e todo sigue igual, pois o que tes que dar é gracias, seguir, e entregarte máis á sociedade. E recordar que aqueles amigos que estiveron cando pasache mal, eses son os amigos. Pois eso, para min, é unha lección de vida. De vida. Eu creo que a amistad, os golpes, sempre che tenen que facer reflexionar e actuar en consecuencia. Pero, bueno, para min, eso. Atender a esas persoas que para min supuxeron moito, que tomei moita nota delas, a familia, que está evidentemente dentro, meu irmán, que para min é moitísimo, miña avoa, que a teño sempre permanente, e meus pais, e evidentemente Ana, a miña parexa. Sí. Bueno, pois para min, esos son os pilares fundamentales, pero despois o accidente deixoume moi marcado, pero en positivo, Para que non o sepa, porque supoño que os espectadores non saberán, tú veches un accidente laboral, neste caso, non? Sí, tive un accidente Sí. donde pois, sufrí unha amputación e evidentemente pois, déixate marcado. Sí, pero, superar eso é pero complicado. superar eso con 25 anos, donde estás no mellor da vida, Sí. donde todo é alegría, pois, bueno, É duro, sí. desaceleras,
para volver a acelerar, pero despois tens que lle dar duro, Pero a veces nos cuesta mucho eso, ¿no? Es como también un poco una frase hecha, pero nos cuesta mucho parar, y especialmente a la gente que es así inquieta, ¿no? Entonces, de repente, ver que igual, pues que no puedes hacer todo lo que podías, ¿no? O que no llegas a todos los sitios que te gustaría, y dices, jolín, esto como me estoy perdiendo, o sea, estoy como quieta, es que estoy quieta, ¿no? Esto no... Cuesta que la cabeza procese que el cuerpo a veces no puede, pero... Todo é moi difícil. Todo é moi difícil, pero eu creo que cando tes uns principios moi presentes, eu creo que todo é máis fácil. ¿Eres una persona especialmente religiosa, Dani? Son creyente, e para min iso é moi importante. O sea, tiene un papel importante en tu vida. Sí, eu creo que ter uns principios é básico nunha persoa. Por lo tanto, eu que son creyente, para min con total normalidade, para min foi moi importante. Sí. Sí. Fuches un neno feliz? Pois moi feliz. En Arante, coa miña familia, con meus pais, con meu irmão, con todos, con toda a familia, os amigos, eu fui moi feliz. Arante para min significa todo, porque somos uns veciños que intentamos levarnos ben, e con todas esas amistades que tiven na infancia, sigo as mantendo, evidentemente, ahora. Por eso para min significan todo, porque é moi importante que cando a veces parece que estás con moita xente, polo cargo que tes, a veces encontraste moi solo. E que é importante ter esa amistad, que ter eses amigos, da infancia, do proceso educativo, todo é moi importante. Pero Arante, para min, sempre o levo no corazón, sempre que volvo a facer unha reflexión hacia atrás de cando éramos nenos, pois recordo os veráns, a primavera, cando a xente ensilaba ou emparzaba, estaba facendo labores do agro e da gandería, pois recordo moi ben, porque incluso iba no trator con moitos gandeiros ali, é dicir, pois con veciños que iban a erva seca, iban na cabina con eles, ou con moitos que ensilaban, tamén iban na cabina. Por lo tanto, levo moi arraigado o da Arante, o do agro, e o da gandería, e do rural, porque o vivo moi profundamente. O día que te retires, tú non te irías para Ibiza, como vai outra xente. Iríaste para Arante, non? Como moito tería un sete Ibiza, pero ir para Ibiza non. Eu iría para Arante, irei para Arante, porque é para onde vou ir, e estaré ali tranquilo, e estar no medio natural, que é o que me gusta. ¿Y la familia cómo era, Dani? Porque muchas veces en los pueblos hay como roles en casa, ¿no? No sé si el primer hermano, el segundo hermano, ¿no? Entonces, al final, ¿cómo era tu familia? ¿Era, pues, yo qué sé, más tradicional, menos, muy unida? A miña familia é moi unida. Unha piña. Sí, somos moi unidos. Eu teñolle un cariño impresionante a meus pais, tanto pouco con eles, pero é verdad que adoro a miña mãe para min é todo, meu pai todo, e despois teño un irmão que é unha suerte, que é unha persoa que sempre podes acudir con el, que reflexiona e que te aconsella. Para min a miña familia, síntome moi orgullosa, con acertos, con errores, pero é o bon que tes, que cando levas a mirada hacia atrás, pois a miña familia foi moi xenerosa comigo, porque desde hai moito non disfrutamos tanto de familia, porque eu sempre tuve moitas responsabilidades, pero levo a miña familia levo con moito orgullo. Pois meu pai, que sabéis que tamén tivo así un problema de mobilidade, pois todos estamos con el, e miña mãe, que é unha luitadora, pois tamén sempre. Eu son moi deles. Cando fuches nomeado alcalde, a quen foi a primeira persona que chamaches ou de quen te recordaches? A miña mãe e a meu pai. Sí. Foi un momento moi emotivo. Foi a primeira chamada que fixe. A miña mãe e a meu pai. Porque gracias a eles estou aquí. E recuerdas que dijeron? Lo sabíamos. No, choraron. Xa, bueno, tamén chorache tú cando no Parlamento, tamén cando chegaches á alcaldía, non? Eres unha persona emotiva. Si, eu emocionome, e claro, escoitando a miña mãe e meu pai emocionado, pois emocionase calquera, pero ganáramos as eleccións. Chorábamos todos, pero ganábamos as eleccións, pero miña mãe choraba, meu pai choraba, eu choraba, e na sede do partido todo o mundo choraba.
estábamos ganando as eleccións, tú imagínate que perderemos, pois aquilo sería un ballo de lágrimas, pero bueno, nesto chorábamos de emoción, porque costou moito, porque traballamos moito, pero eu sempre digo, a disposición da familia foi importante, porque puñéronse a disposición túa, e eu pois, estiven sempre dedicado pois, ao público. E antes falabas tamén dos amigos, de que nos momentos duros eles estaban aí. Gardas amigos, bueno, eres un bo amigo, eso para empezar, e despois tes amigos en política? Bueno, eso tiñes que yo facer a pregunta a eles. Eso, os próximos invitados. Claro, os amigos próximos invitados, Dani oye, Dani é bon amigo, pois non Sí. sei. Eu tamén sou moi raro, quero dicir, eu sou moi constante no traballo, por eso creo que non disfrutamos como disfrutábamos antes, quero dicir, tiñemos máis tempo, podíamos estar, pois, nun recucho que teña eu ali na casa, que se chama Palleira Lunch. Eso sonanos de algo. Eso non nos dá algo. Sí, que Sónanos bilingüe todo. Claro, que... o traballo de documentación pode ir por todos os pois lados. nesa palleira que nos xuntábamos todos, pois disfrutamos moito. Pero que lle unha palleira? A palleira é onde se guardaba a erva seca. Ajá. Pero tú aí non gardabas erva seca. Hai moitos anos, pero agora non. Agora estamos pois un local onde xuntámonos para comer, disfrutar, e xuntarnos os amigos. Cando Que nos pasa? invitas? Que? Tesnos que invitar. Si, cando que iráis, xa poñemos data agora. Pois, claro, estes todos nos xuntábamos e agora con menos. Claro. Entonces, claro, eso sí que o boto de menos, porque, en definitiva, estar cos amigos é botar unhas risas, é pasalo ben. É sanador, Dices tú, bueno, pues, iso a veces é un motivo de desconectar un pouco, porque estálo pasando ben, estás te rindo e estás cos que queres, porque os amigos escóllelos, Y puedes ser tú mismo, supongo, ¿no? Porque al final Bueno, eu muchas son veces... sempre igual, quero Sí, dicir, pero hay non- muchas veces que según en que al final yo pienso que por muy auténtico que sea uno, que no lo dudo en absoluto, al final tanta gente, tantos actos, tantas cosas que hay que hacer, muchas veces hay que hacer, aunque vayas encantado. Tanta gente que seguramente pues te diga cosas buenas, quizá o no, porque al final el mundo de la política, como otros tantos, pero hay muchos intereses alrededor, por todos sitios, entonces yo creo que como que es importante también saber que igual en los amigos, en la familia hay un oasis de decir, esta gente me quiere como soy, sea lo que sea. Bueno, y eu nese problema non o teño porque eu son como son. Quero dicir, mira, é que eu son así, son natural, pero que pasa? Que, mira, a min costábame moito unha cousa, por exemplo, o carnaval, o entroido. Quen o diría? Claro, para disfrazarme eu, por algún que trauma. hai moi... Non hai trauma ningún, é que non me gusta. É dicir, eu sempre digo que son como unha folla Estel, e, por tanto, se eres como unha folla Estel, é moi complicado, dicir, e agora ben disfrazarte. Eu gustame ir así. Bueno, pois, con Ana, que sempre me dixo, é bon que te disfraces, pasámolo ben, disfrutas. Ela que lle gusta o disfraz, a mí nada. Pois, oye, xa lle estou collendo eu tamén Bueno, isto. gustillo. Bueno, pois, bueno, tanto non, pero bueno, vamos pouco a pouco. Pero bueno, quero dicir, son como son, quero dicir, eu son o mismo cos meus amigos que na rúa. É verdad que non é o mismo ir nunha procesión de Semana Santa que estar no entroido. Hai que saber onde se está. Claro. E a veces, pois, o cargo, evidentemente, representas a moita xente e tens que ser consciente de quen eres. Por lo tanto, claro, Total. volvemos, ser normal. E, por lo tanto, eso facilita moitas cousas. Ahora que comentaba lo de la pareja, ¿es necesario ser muy iguales? ¿Tú quieres estar con una persona de izquierdas? No, tranquilamente, vamos, eu é que me é igual. Eu non vexo izquierda, centro, Mientras sea dereita. normal. Tú ves personas. Eu vexo personas, pero desde hai moito tempo, Isto hai moitos anos, pois eras máis ideolóxico, vamos. Desde que vas cumplindo anos, sabes que a vida é moi normal. E hai que valorar as persoas polo que fan. E hai xente do BNG moi boa, hai xente do PP buenísima, e hai xente do PSOE realmente buenísima. Todos eu creo que son bons e dan o millor. E todos os alcaldes de Ribadeo foron bons. Ideolóxicamente, uns dun lado, outros do outro. Pero todos fixeron o millor posible para Ribadeo. Eu non cuestionaría nada. É verdad que uns podíamos facer as cousas dun xeito ou do outro, pero todos fixeron o bon para Ribadeo. Por lo tanto, destacar e agradecerlles o que fixeron por Ribadeo, e eu podía estar, pois, tranquilamente cunha persoa de esquerdas ou cunha persoa de centro ou dereita. É-me igual. Eu
neso non me fixo. Mientras sean los principios, ¿no?, que comentábamos antes, una persona que tenga, entiendo, palabra, o sea, ¿cuáles eran como las cosas importantes para ti? Que sea o que hai que valorar é honesta. Valor, o pensamento propio. Ser ti. Quero dicir, Exacto. que non te manipule a ideoloxía ou que non te manipule o pensamento do teu partido. Pensamento propio. Iso do pensamento único é moi fastidiado. Para min, iso non vale. O pensamento único, non. O pensamento individual, propio, é dicir, ter tú as túas convincións, os teus principios, é moito máis fácil despois todo. Porque a veces tú tens que dicir ao teu partido, oye, no, estou aquí, no. Vale? Porque a veces os partidos mandanche mocións tipo. Claro. Claro, por non sei que, e a veces eu leo e digo, isto aquí non ten sentido. Bueno, pois iso é o pensamento propio, e que bon é que esteñas nun partido que sexa posible eso. E no meu partido é moi posible, é fácil, e, por tanto, eu creo que iso axuda tamén. Cal sería para ti unha situación incómoda? Porque vemos que tú eres moi normal e que sempre te adaptas. Hai algunha vez que o pases mal? Aparte del carnaval. Pois non o sei, a situación incómoda, non sei, quero dicir, non hai situación Unha incómoda. situación que vexas que haxa tensión ou algo así, Sabes- como o xestionas? O que non me gusta é a discusión. Conflito. Cando hai un conflito, cando hai un problema entre dúas persoas ou individualismos que levan á pelea ou que levan a unha problemática, eso sí que non me gusta. Pero despois, situacións incómodas, eu empezaba o mandato cun incendio de 2.700 hectáreas. Pasamos, Diego e eu, 2 noites sin dormir, e todo o goberno sin dormir. Quero dicir, claro, isto xa é cambiache a vida tamén. Tú tomas tomas posesión e aos poucos meses arde o teu concello. Claro. Pois para min deixoume marcado, porque claro, aí é onde ves realmente onde fai falta tamén inversión, que todo é moito máis fácil do que pensamos. Quero dicir, a veces un problema dun bache dimensionámolo, mira, arderon 2.700 hectáreas, vamos tirando, vamos solucionando, creo que se vai solucionar todo. Por tanto, situacións incómodas, sí, non me gustan as peleas, non me gusta que haxa discusión, eu creo máis na tranquilidade e creo que é moi positivo ser normal e que te vas adaptando. Sí, eu creo que é o que hai que facer. Que cousas do día a día lle fan feliz a Dani Vega? Bueno, pois a disciplina en primeiro. Eu creo que levantarse e ir para o teu traballo e ter un pouco cadrado o que ven sendo o día é moi importante. E, por lo tanto, a disciplina. Despois que as cousas vayan salindo ben, encontrarte pois todas as mañás que eu aí teño unha suerte pois de ter un equipo magnífico de goberno que está traballando a tope e tamén é verdad a todos os funcionarios do Concello. O cal lles agradezco o que fan. É dicir, un día feliz é que as cousas saian ben e despois que non haxa problemas ni no laboral ni na familia e, por tanto, bueno, pois que vaya todo rodando ben, sabes? Y esa disciplina viene bueno, de casa en parte supongo, pero viene del seminario, viene del colegio. ¿De dónde viene esa...? ¿Qué recuerdas tú? Bueno, ¿Eras trasto? Sí, no, Sí. eu era moi... Sí. Tes toda a pinta, non sei por qué. No de ser sé. traste. De facer trastadas. Sí, e de non saber que anas fai, eso é moi importante. Pero, sí, eu era traste, bueno, sí. Contanos algunha anécdota no seminario. Que se pueda contar. Por no seminario, non sei, pero de pequeno pues, era moi traste. Pero bueno, en definitiva, Dani xa vai unido al travieso. Bueno, pois, sí, eso éramos así, pero bueno, quero dicir, no colexio xa había disciplina de traballo, acórdome das profesoras e profesores que tiven, tamén do alumnado, e despois no seminario, pois tamén, sí que te marca máis un pouco a disciplina, porque tes as horas moi tasadas, a hora lectiva, vos había deporte, había o estudio, bueno, iso sí que te marca porque levas máis disciplina, sabes, hai rarezas que che quedan de escribir moito máis a lápiz, bueno, non sei, cousas así, ou subrayar con regla. Bueno, Sí. eses detalles, que eu son moi rarito neso, pois, bueno, pois, quedaronme marcado, sí.
E cando decidiches que querías estudiar algo relacionado co rural, o técnico agrícola, neste Sempre, caso? sempre me gustou moito o rural, sempre me encantou pois, ese sector, e cando estudiei, pois, bueno, pois centreime moito na profesión, e moi ben. Estudiaste en? Aquí en Ribadeo. Aquí en Ribadeo. Sí, Ujú. Vamos con la batería. Sí. ¿Te atreves? sí. Así, pregunta rápida sin pensar Sí, sí. lo primero que se te ocurra. Aquí ahora express. Vale, veña, pois Non te veña. Preparados. enrolles, non te enrolles No, moito. no, tú pregunta que eu respondo. Bueno, que lle dirías ao Dani de 15 anos? Céntrate. Eso é moi importante. ¿Qué titular te gustaría ver en la prensa mañana por la mañana, cuando te levantes? Un día. Tu titular soñado. Ribadeo avanza sin parar. Unha capital? Ribadeo. ¿Qué problema te quita el sueño a día de hoy? Aí xa non me quita varios, pero bueno, eu creo que a min quítame o sono, pois a xestionar para traer a Ribadeo cousas que son fundamentales para o crecemento dese Ribadeo que avanza e que non pode parar. Pero iso é o que máis me quita o sono, a xestión do día a día para que veñan moitas inversións para Ribadeo. Con que político te irías de viños? Con Rueda. Aí, nese caso, sería con cerveza. 3 personas influyentes para ti, ¿por qué? Así. Unha é José Manuel Barreiro, porque para min foi moi importante. Tamén os políticos locais, é dicir, Andina, Balín, todos, pois tamén é verdade que me axudaron a ser como son. Pero despois xa José Manuel Barreiro, e para min, referentes, son claves. Alfonso Rueda e Feijóo. Para min son dúas persoas que significaron moito, porque tuven pois, moita proximidade con eles, sei como son, e é moi fácil traballar con eles. Pero hai moitas persoas importantes para min, é dicir, Elena, que é a presidenta provincial do partido, ou conselleiros que traballaron comigo cando estaba no Parlamento e trouxeron e axudaron moitas persoas e moitos colectivos en Ribadeo, Román, Fabiola, bueno, pois todos, en definitiva, hai moitas persoas moi importantes na mundo político que xa son amigos e suponen moito para ti. Feijóo ou Ayuso? Feijóo, ¿Por algo en especial? porque é un gran presidente, Del partido. é futuro de España. Eso che íbamos preguntar. Próximo presidente do goberno ou presidenta? No, vai ser Alberto Núñez Feijóo, eu teño clarísimo, porque é un modelo de gestión, fixo moi ben en Galicia, e eu creo que cando estás na oposición, pois non brillas, non destacas, porque sempre te fixas naqueles que gobernan, porque tenen máis capacidade de gestión, pero Alberto Núñez Feijóo, que tiña unha situación moi cómoda en Galicia, escolleu gestionar un partido que estaba pois, en quiebra técnica, digamos, políticamente, colleu, ten un modelo de presidentes e de presidentas en todo o territorio e vai ser un gran presidente. Si non, al tiempo, vamos recordar a un dos grandes presidentes de España que se vai chamar Alberto Núñez Feijóo. Mira que isto pode ter moi mala bellez, Isto Bueno, estás dicindo. eu creo nas persoas, díxeno antes. É dicir, non podes dicir que crees nas persoas e despois dicir o que che convén ou máis fácil ou intentar quedar ben con esa persoa. Eu digo sempre o que penso. Sí. Creo que houbo grandes presidentes en España dun corre doutro, pero eu creo que Alberto Núñez Feijóo fixo moi ben en Galicia. Sopo entender Galicia e creo que vai gestionar moi ben a España que temos. Que é complicado? Pois claramente que é complicado, porque hai unha fragmentación política que fai moi complexo maiorías absolutas para chegar ao goberno. Pero claro, é que non hai que olvidarse que Alberto Núñez Feijóo é o político máis votado en estes momentos en España. Bueno, pois eu creo que iso tamén hai que dicilo, porque a veces olvidámonos. Home, Churchill sempre dicía, quen gana as eleccións? O que goberna o día seguinte. Pois parece que aquí ganaron as eleccións os partidos de esquerda. Pois non, ganou Alberto Núñez Feijóo. Pero bueno, creo que hai que darlle tempo ás cousas e creo que o modelo que ten para España é o que nos interesa pois, a todas as persoas e a todos os territorios. Persona más famosa entre los contactos de la agenda. Pois
Alberto Núñez tamén Feijóo. destaca que hai que ser discreto na vida. Son soles ónega. Moitos, Non dijo que non. pero hai que ser discreto. Bueno, Dani, que fixeches na oposición que hoxe non farías? Bueno, nosotros fomos unha oposición bastante rigurosa, quero dicir, nosotros tampouco dixemos nada que non puidéramos facer. Pero é verdad que, ao mellor, por exemplo, cando propoñíamos a ubicación do centro de saúde, non miramos ben a parcela, tampouco tiñemos toda a información, pero na oposición é o que cometimos moitos erros así ao principio, que a veces propós cousas que pensas que son o interés xeral e non. E despois é verdad que cambia moito estar na oposición que estar gobernando, ter a capacidade de xestionar, saber que os recursos son limitados, decir, o diñeiro é un ben escaso, e por iso, bueno, a oposición a veces propós moito, pero claro, é pouco realizable dentro do goberno porque a capacidade que ten un concello é moi pouquiña. Chopo, sauce ou eucalipto? Para cortar o eucalipto, Para plantar? castaño. Dende que eres alcalde, cal é o maior gasto que fixeches, a nivel personal? O combustible, porque non paramos para arriba e para baixo, o combustible é o gasto maior, pero despois non. Unha vida moi normaliña. Vale, É que sendo normal é moito máis fácil todo. sí. Pero, por exemplo, gusta echar roupa? Sí, Sí. gústame. Sempre vas con un pincel. No. Sendo normaliño tamén é que sempre vou igual, parecido, de camisa blanca azul. Bueno, tes un estilo definido. Sí, moi discretito. Eu non destaco moito por colores moi chamativos. Azul, blanco, pantalón vaquero. Así algo Cayetano, non? No, Cayetano no, porque Cayetano é distinto. Quer dizer, Cayetano é... Eso es lo del jersey, es que yo de moda vai non. unido o linguaxe coa roupa. Vale, Claro, eu creo que iso é máis Cayetano. Bueno, eu sou máis normal, máis rural, pero é verdad que gústame vestir, pois ben. Vale. Pero eu creo que tamén é importante, Sí. Es parte de Claro. la imagen hasta de la comunicación, si me apuras. Claro, pero gústame ir ben, pero dentro da normalidade. Quero dicir que non hai nada... O que non me gusta son moitos colores, nin cousas así. Eu vou pantalón vaquero, camisa blanca azul, de cuadros... Sobrio. Sí. Regio. Discreto. Redes sociales, como as ves? Que visión tes delas? Bueno, eu creo que as redes sociales é un medio de comunicación moi importante. Dentro do Concello así o detectamos desde o principio, que hai unha vía de comunicación que por certo é gratis, e creo que hai que saber utilizala, pero para comunicarte ti cos demais, pero tamén unha administración. Todas as administracións tenen esa vía de comunicación para informar do que están facendo. Eu creo que é moi importante, e creo que cada vez vai ser máis. Sí. Por iso hai que estar aí. Bueno, para terminar, vamos facerlle un guiño ao título do podcast, Aquí e Ahora. En que momento se quedaría Dani Vega aquí e ahora? Aquí e ahora, en Ribadeo, coa miña familia. E bueno, para rematar, vemos que nos traes aí un agasallo. Pois un algo aí. detalle, un regalo moi importante, que fala moito de Ribadeo. Bueno, os que somos ribadenses, pois o Monte de Santa Cruz, o monumento ao Gaiteiro, feito por Faílde, Ourensán, bueno, pois todos os que conocen o Monte de Santa Cruz, está aí o monumento presente, feito por Sargadelos, algo que tamén Moitas une gracias. Galicia e Asturias. Que bonito, a verdad? Eso Sí, sí, é moi la bonito. verdad. Sí. Bueno, que o vexa aí a xente. Esto se queda aquí con nosotros. Porque Sí. además es lo que decía Dani, ¿no? Al final une ahí un poco con el otro lado de la ría, la comarca Oscoseo en este caso, ¿no? Sí, Sargadelos. aparte de Casa une, natal. Sí, únenos a ría, pero tamén nos une Sargadelos, que tamén une a Galicia e Asturias, por iso que a nosa veciña comunidade de Asturias, que nosotros estamos tan agradecidos e que queremos tanto, pois Galicia e Asturias unidos en Ribadeo. Buenas tierras. Moi boas. Sargadelos é moi importante para todos nós. E o monumento, que este obsequio fixémolo agora, Es nas chulísimo. entregas, cando facemos así algún regalo institucional, Sí. sempre levamos, entre moitos que temos, pero tamén sempre o monumento ao Gaiteiro. Ahora que lo veo, ¿sabes tocar la gaita? No.
Pois hai que Pero aprender sí que me gusta moito o folk galego. Como era el rincón de los amigos? A No, palleira a lunch. palleira lunch. Palleira. Pois hai que aprender a tocar la No, gaita pero para... sona moito o folk galego e a min encántame todo o folk que temos. E aquí, por sorte, mira, tamén une a música tradicional, no Monte de Santa Cruz, temos a xira de Santa Cruz, ves, volve a amistad, únete todos eses recordos da xira de Santa Cruz, e aí, pois, digamos, un recordo permanente e tamén facer fincapé que a música tradicional, o folk galego, pois ten que ter a súa importancia e nosotros apostamos sempre por ela. A mí La encanta música siempre. Sí. Muchísimas gracias, Dani, por acompañarnos hoy. De foi verdad un que é un placer. placer inmenso. Sí. Pois, moitas gracias a vos por facelo tamén, animo vos a seguir informando, e no medio que estamos, que informa tanto de Ribadeo, que siga falando tan ben de Ribadeo. Vamos a por el titular ese de Ribadeo Avanza. Sí, sí. E bueno, Gracias. veremoste na Palleira Lunch, que estaremos invitadas. Home, claro, tenemos tamén, hai que pasalo ben. Que os que estamos todos os días así traballando tamén teñamos así un día Claro, de disfrute, de risas e de pasalo ben, que é o máis importante tamén. Moi ben, pois moitas gracias, Dani. Gracias. un placer. Gracias.